No, 7:46 da tarde, señoras e señores, toca falar de cartiños, a vida vai cara e sobre todo se falamos da vivenda. Prezos históricos, mirade, hoxe imos falar de alugueiros porque temos os últimos datos do que pagamos de alugueiro os galegos e as galegas, datos en Galicia, e son impresionantes segundo o Observatorio da Vivenda en Galicia, mirade, pagamos de media cada inquilino uns 582 euros o mes. É unha auténtica barbaridade, estamos en cifras nunca vistas, teito histórico, pagando o metro cadrado a 5,6 euros. Parecen prezos de venda, pero non, son de alugueiro. Mirade, se botamos a vista atrás tan só 10 anos, vemos que no 2015 en Galicia a media do alugueiro era uns 360 euros polo mesmo piso, así que hoxe un caseiro gaña 220 euros máis que hai tan só 10 anos. Como cambiou a cousa? E María, isto tradúcese en algo que é impresionante, que para pagar o alugueiro da vivenda toca rascalo o peto. Hai que rascalo e moito, porque a día de hoxe xa sabemos que as vivendas van cada vez máis caras e os salarios pois non soben a mesma medida, verdade? Pero hai unha regra que nos pode axudar a botar esas contas ou non, é a que din os expertos, mirade para aí, que non deberíamos destinar máis do 30% do noso salario a pagar o alugueiro. Imaginadevos, se temos un soldo de 1.500 euros, non poderíamos pagar máis de 450. Fagamos a conta ao revés. Se nos custa o alugueiro 700 euros, deberíamos cobrar o mes 2.300 e suspiño, pois é algo complicado a día de hoxe. Son altos, os salarios eses. Claro, non é nada sinxelo cobrar esta cantidade cada mes, porque máis ou menos din tamén os expertos que o soldo medio en Galicia está nos 1.500 euros, así que cousa complicada. É que na maioría das cidades, acabámoslo de ver, pois ese prezo medio do alquiler sube dos 580 euros, así que pagar menos desa cantidade é prácticamente imposible, como tamén é misión imposible atopar casa con prezos máis baixos e tamén porque cada vez hai menos oferta. Mirade. Compañeiros, en Vigo, o prezo medio do alugueiro subiu o último ano un 6,4%. É casi imposible atopar unha vivenda por menos de 700 euros. Estamos en un momento que temos moita demanda, hai moita xente que ven a vivir a Vigo e a falta de oferta é un problema para toda esta xente. Uxío, desde que entra unha vivenda na vosa plataforma, na vosa inmobiliaria, canto tempo pasa ata que se aluga? Pois normalmente poden ser 2 ou 3 días. Esta falta de oferta fai que o prezo cada vez sexa maior, porque víamos nun estudo que dicía que case no último ano subiron 6,5%. Son datos correctos, estamos sufrindo subidas nos prezos de alquiler mes tras mes. Un apartamento dun dormitorio con garaxe, uno que está en bo estado, pode estar sobre 700 euros. Podes encontrar algunhas oportunidades que estén un pouco máis baratas, pero sí que son pisos al final que están un pouco máis antigos. Suelen preferir que sexan parellas, por exemplo, que traballen as dúas personas, entonces pues, al final sempre sabes que vas a recibir o alugueiro. Crees que o aumento da xente que quere dedicar para destinos turísticos os apartamentos fai que tamén suba o prezo dos pisos destinados a un alugueiro habitual? Eu non creo que sexa un factor exponencial, al final a vivenda turística que hai en Vigo se sitúa en torno a 1,7%, entonces non é gran parte do parque de vivendas que temos aquí en Galicia. Canto pagas? Podo che preguntar? 550. Y pagamos 200 cada uno. 700. 193 entre 4 personas. La verdad es que tuve mucha suerte. 193 cada un. Sí. Vivía con una compañera y fueron como 300 euros con gastos. 3 dormitorios y 2 baños. Pero bueno, es un piso muy pequeñito. No, sin garaje, sin trastero y sí que está reformado. ¿Sí? Está muy bien. 3 dormitorios, sala, cocina y un patiecito pequeño. Está bonito la habitación, el piso, todo está bien. Dentro de lo malo que hay, estaba súper bien. ¿Sí? Mi cuñada vino de Austria ahora hace el domingo y estaba con los precios de alquiler y los alquileres están en 800 euros en el centro de Viena. Pero 700 800 en pleno centro de Austria. Sí, en Viena. En pleno centro de Vigo es imposible. No, aquí es intratable. Aquí de Madrid o de Barcelona. 1000 y algo, sí. Tiene 2 dormitorios, pero 55 metros cuadrados. Pero claro, esto se acabará. ¿Sí? En cuanto el contrato ya llegue a su fin, o lo subirán al triple o nos desalojarán. Pagaba 660 y viene subiendo a medida de lo que está como por ley, me dicen. Una vez que repetí me subieron el precio bastante, habían subido como 50 euros. De un ano para outro, 50 euros máis. Un año buscando. Un ano inteiro. Porque los que conseguíamos no se podía vivir o era imposible o era muy caro.